O fareleiro é a primeira cita do ciclo tradicional do Entroido en Xinzo, unha batalla campal que cada ano reúne a centos de persoas para dar a benvida ao mes máis esperado do calendario. Chove, neve ou faga sol, o Entroido reclama o seu espazo, así que de Ingrid ali ninguén se lembraba. Iso sí, o chan da Praza Maior rematou convertido nunha lameira de farelos, o que provocou que fose moi complicado non esvarar. Desde pola mañá os máis ansiosos percorrían xa o barrio vello. Este ano faltaba o Pucho, o rei do Entroido de Xinzo, dando a benvida a Troula. A súa ausencia pesará. Pasadas as 5 da tarde chegaba o carro cargado de fariña e a partir de aí todo remataba tinguido de branco. Desde o centro da praza os farelos saían disparados. Os veteráns saben que o fareleiro hai que ir con gafas e mellor con gorro, ca roupa máis bella e cunhas catiuscas. Inda a pesar deso, os que o viven seguirán chorando fariña uns cantos días máis. O Domingo Leiro pechou a segunda fin de semana do Entroido de Xinzo, un exemplo de tradicións que construen unha vila. Centos de persoas encheron a Praza Maior, cautivadas polo hipnótico xogo das olas de barro sobrevoando o ceo limiao. Varios centos de olas, cántaros de barro elaborados de xeito artesanal polo mestre oleiro de Niño d'Águia, Enrique Cabana, foron sacrificadas na Praza Maior de Xinzo un ano máis. De nada serviu que os participantes no Domingo Leiro amosaran a súa pericia na arte de lanzalas, pasándoas de man en man, facéndoas voar. Por máis maña destreza que exhibiron tanto lanzadores como receptores, ao final todas as olas de barro acabaron escachando contra o chan, feitas anacos e cubrindo todo de arxila. A primeira hora da tarde saía o carro das olas desde o Museo Galego do Entroido, que este domingo abría novamente as súas portas tras levar meses pechado. Na Praza Maior agardaba o numeroso público. A música tradicional daba paso á función principal do Leiro, de novo coa colaboración da Asociación A Pantalla. Tras unha primeira toma de contacto e algúns lanzamentos iniciais a modo de quecemento, os xogadores foron facendo voar as olas, pasándoas de man en man, trazando parábolas cada vez máis altas e arriscadas. Co paso dos minutos, conforme os lanzadores se foron relevando uns a outros, a velocidade foi en aumento. Tamén a retranca e as brincadeiras cos espectadores das primeiras filas, agasallados coa fariña e a auga que tiñan algunhas olas. Os lanzamentos de varias olas á vez que se cruzaban no aire, separadas por milímetros, arrancaban os aplausos dos presentes, inclusive cando escachaban unha contra outra. Xinzo encara esta semana a terceira parada do seu Entroido, o máis longo do mundo, co regreso da súa raíña, a Pantalla. O sábado 7 xirará ao redor da música electrónica no festival Novas Músicas. O día seguinte, as pantallas tomarán por fin a vila no Domingo Corredoiro. O Concello de Barbadás, a través da Concellería de Educación, impulsou esta mañá a celebración dos Xoves de Compadres. Medio cento de nenos e nenas de terceiro de primaria dos Ceipos, Ruxidoiro, Filomena Dato desfrutaron das regueifas o berro de que morran os compadres. Nesa liña, o Concello tamén organizou obradoiros de elaboración das comadres e compadres realizados a semana pasada nos centros educativos. Debido á meteoroloxía adversa desta mañá, a actividade trasladouse da Praza Bella de Valenzá ao patio dos dous centros educativos. Sabela Gago e Flor Figueroa foron as encargadas de guiar as regueifas, nas que os nenos perseguiron as nenas para racharlles os compadres, e as nenas correron detrás dos seus compañeiros para destrozarlles as comadres.
Tribes volveu converterse no epicentro do entroido tradicional coa celebración da 21ª edición do desfile de Fulións organizado pola Asociación Cultural Os Labregos. A cita reuniu a centos de veciños e visitantes que se achegaron á vila para vivir unha das concentracións de fulións máis numerosas da provincia nunha xornada marcada polo son, a cor e a tradición en a que a auga e a neve daban tregua e deixaban que o entroido fora o único protagonista. O desfile daba comezo desde a finca da Barreira, cos labregos á cabeza e percorría as rúas de Tribes ata a praza do Concello. Ao longo do traxecto estronado dos bombos e aixadas, os saltos dos boteiros e o baile das máscaras encheron a vila de ritmo e ambiente festivo, deixando patente que o entroido no oriente ourensán segue máis vivo ca nunca. Na edición deste ano participaron grupos chegados de distintos puntos da comarca e da provincia. En total, máis de 700 persoas tomaron parte nesta edición. O evento volveu demostrar a capacidade de convocatoria dunha celebración organizada de xeito desinteresado polos labregos, coa colaboración do Concello de Pobra de Tribes e que ano tras ano medra en relevancia. O remate do desfile, a asociación ofrecía unha cea aos grupos participantes con produtos tribeses. A chuvia daba unha tregua na vila do Támega para gozar do seu grande domingo de corredoiro, onde os cigarróns volveron reclamar o seu protagonismo. Desde primeira hora da mañá, en cada casa tiña lugar o ritual de vestir o traxe gardado durante todo un ano, cuidando de que cada peza fose no seu sitio. É o seu día grande, veciñas e veciños saen ás rúas a admiralos e eles a correr con orgullo. O Concello de Barbadás, a través da Concellería de Educación, organizou esta mañá regueifa de comadres para o alumnado do Filomena Dato e o Ruxidoiro, que marcou o inicio dos días grandes do entroido no municipio. Medio cento de nenos e nenas de cuarto de primaria participaron na tradicional cita entroideira, guiada por Sabela Gago e Flor Figueroa. Vamos aquí para celebrar unha tradición deste Concello que son as regueifas dos nenos dos colexios. Isto vense celebrando xa fai moitos anos e evidentemente non queremos que se perda esta costumbre, porque isto que vai redundar é que de cara á evolución destes nenos, de cara ao carnaval ao futuro, para que se manteña a tradición do carnaval no Concello. As nenas perseguían os nenos para racharlles as comadres e os nenos corrían detrás das nenas para destrozarlles os compadres. Baila, miña amiga, baila, baila se queres bailar, ven onde se cumpren os soños. A choiva non foi excusa suficiente para non celebrar o entroido. Os colexios trasladaron as súas actividades ao interior. Nos visitamos Franciscanas, onde o ambiente estaba máis que animado con música e xogos. Hoy, como se celebran los carnavales, estamos aquí jugando a unos juegos. Por ejemplo, jugar a los bolos, encestar las bolas. Y también allí hay el que hay que meterse debajo y hay para pintarse el pelo.
estamos aquí en el colegio celebrando el carnaval aquí con unos juegos, por ejemplo el 3 en raya, también, ¿cómo se dice? Los bolos y el tirachinas. Houbo disfraces de todas as temáticas, pero este ano os máis repetidos foron as guerreiras K-pop e os tradicionais superheróis. Vamos disfrazadas de las guerreras K-pop, ella de Mira y yo de Rumi. ¿Y quiénes son las guerreras K-pop? Son las de la peli, ¿no? Sí, ¿Y qué son ellas? guerreras y cantantes. Vale. Muy bien, ¿y por qué escogisteis este disfraz? Porque ahora está muy de moda. ¿Os gustó mucho la peli? ¿La visteis? Sí. Y estamos esperando hasta que en 2029 pongan la 2. Yo de payaso. ¿Es nuevo el disfraz? ¿Es la primera vez? Sí. Cuéntanos, ¿cómo es tu disfraz? Lleva tirantes, es un tutú de varios colores, tengo unas mallas de cada color, unas botas, unas cosas para las manos y una camiseta blanca. ¿Y vas maquillada? Y maquillada. Yo voy de rockero con una camiseta corta, con un pantalón largo negro y unos zapatos blancos. Yo de pirata. ¿Y cómo es tu vestido de pirata? Pues tiene un gorro, tiene un cinturón y tiene medias. De Cenicienta. ¿Es tu princesa favorita? Una de mis favoritas. ¿Y cómo es Cenicienta? Pues con un vestido de color azul, con unos pendientes, con una diadema, con unos guantes. ¿Y tú? De Superwoman, ¿Y por qué eres de Superman? porque es el que tenía. ¿Te gustan los superhéroes? Sí. Tenemos aquí otro superhéroe, ¿no? Es Black Panther y además casi todo voy de negro. Y la media gente que lo está viendo no va a conocer este superhéroe. Tamén nos contaron que teñen en mente para os próximos días. Me voy a disfrazar de unicornio, de un animal que no me acuerdo cómo se llama, y también de payaso igualmente. Yo como vivo en Shinzo, yo normalmente me disfrazo de pantalla. Sí, vas de pantalla. Voy de pantalla y cuando haga mucho frío voy a ir de esquiadores con el mono de la nieve. ¿Y desde cuándo vas de pantalla? ¿Hace cuánto que te vistes? Casi desde que nací. Yo creo que me voy a disfrazar de un pijama así de ciervo. Sí. Muy guay. ¿Y el de las guerreras K-pop lo vais a llevar algún otro día? Sí, Yo no. ¿Tú no? yo sí, el próximo año a lo mejor lo vuelvo a llevar. Yo a lo mejor de sevillana. Yo ya sé. O de Maléfico o de Ariel. O sea, te gusta mucho Disney, ¿no? Vale, muy bien. Rapunzel y miércoles. Miércoles, qué chulo. ¿Y tú? Yo de Spiderman y también me voy a disfrazar de Hulk o alguno más. O sea, a ti te encantan los superhéroes, ¿no? Me flipan. O Concello de Laza celebrou este luns unha das xornadas máis esperadas do seu entroido tradicional, o Luns Farrapeiro, unha cita multitudinaria incluída no programa do entroido de Laza, un dos máis antigos e singulares de Galicia. Dende o mediodía, veciños e visitantes congregáronse nas rúas do centro para participar na popular farrapada, unha batalla festiva na que os asistentes se lanzan trapos embarrados uns a outros. En cuestión de minutos, a praza quedou cuberta de barro e risas, nun ambiente de desenfado que mestura tradición, resistencia e espírito colectivo. O Luns Farrapeiro mantén unha forte carga simbólica. O barro, elemento protagonista, representa a conexión coa terra e coas orixes rurais da comarca, nunha celebración que conserva rituais transmitidos de xeración en xeración. A xornada estivo marcada tamén pola presenza dos tradicionais peliqueiros, que percorreron as rúas impoñendo o respecto característico desta festa.
Con alta participación e gran afluencia de público, Laza reafirma así o valor do seu Entroido como unha das expresións culturais máis auténticas do calendario festivo galego. Si algo quedó claro este domingo es que en Ourense no faltan ni creatividad ni ganas de pasárselo bien. Casi medio centenar de comparsas recorrieron las calles de la ciudad con disfraces originales y la gran mayoría de ellos acompañados por carrozas que no dejaban indiferente a nadie. El público tampoco defraudó y acudió a la cita con sus mejores galas, eso sí, con paraguas en mano, aunque por suerte no hizo falta en ningún momento de la tarde. La Pita de Iroás fue la primera en salir desde As Lagoas, haciendo sonar sus chocas y lanzando huevos entre los asistentes. Poco después aparecieron las comparsas de las asociaciones de Aspanas y Amencer. Los primeros lucían trajes con objetos de costura, como cintas de medir o afileteros, mientras que los segundos parecían recién llegados de la Antártida, transformados en pingüinos y esquimales. El desfile continuó con una sucesión de propuestas muy variadas y llenas de color. Compartieron escenario ideas más comunes, como trajes de astronautas, guerreros o mimos, con otras que llamaron la atención, como la propuesta de la comparsa Ciclón con A Hora do Café, que combinaba tazas con teteras. Este año la temática que más se repitió fue el Año Nuevo Chino, con varias referencias, aunque diferenciadas entre ellas. El ingenio de los participantes fue el gran protagonista de la jornada. Hubo una carroza con un guiño a Julio Iglesias, aprovechando la compra de su casa en Piñor. Otra de las comparsas recreó una tómbola con la que fueron animando a los asistentes e incluso invitaron a participar a algún niño del público para conseguir un premio. Además, la comunidad latina que reside en Ourense participó luciendo sus trajes tradicionales. Una de las jornadas más esperadas del Entroido llegó con el gran desfile de carrozas, comparsas y máscaras, donde la creatividad, la sátira y el color llenan cada rincón de Verín. Los imponentes cigarróns, figuras emblemáticas del Entroido, recorren las calles haciendo sonar sus chocas y animando a vecinos y visitantes a sumarse a la celebración. Durante todo el día la música en vivo resonó por plazas y calles, creando un ambiente festivo continuo con actuaciones para todos los públicos. Las peñas, agrupaciones y participantes lucieron elaborados disfraces y coreografías que convierten el desfile en un auténtico espectáculo visual. Hoxe as rúas de Xinzo de Limia convertéronse nun espectáculo de disfraces, música e alegría co esperado desfile de Entroido, un dos entroidos máis emblemáticos de Galicia declarado festa de interese turístico internacional. Dende primeiras horas da tarde, veciños e visitantes abarrotaron avenidas e prazas para seguir o paso de comparsas e carrozas, onde non faltaron disfraces orixinais, charangas e ritmos que animaron cada recuncho do centro urbano. A xornada de hoxe é o punto culminante do programa do Entroido, que se estende durante varias semanas e atrae a miles de persoas cada ano. Aínda que a festa foi a protagonista, a organización tivo que sortear certa tensión. Os tractoristas que bloquean a A52 como protesta contra o acordo europeo con Mercosur criticaron que non se contase con eles para o percorrido alternativo por a Nacional 525, acordado polas autoridades para garantir a celebración do desfile. Aínda así, a programación desenvolveuse con normalidade grazas a un amplo dispositivo de seguridade e control do tráfico. Entre os momentos máis rechamantes, as tradicionais pantallas, figuras icónicas do Entroido de Xinzo, non deixaron indiferente a ninguén. Comparsas locais e grupos itinerantes encheron a xornada de cor e ritmo, consolidando a reputación de Xinzo como capital do Entroido galego. Razón.
Contra vento e marea, centos de veciños xuntáronse ao pé do Castelo de Maceda para acompañar a canteira do seu entroido. A Baixada da Mareliña, organizada pola AMPA do CEIP de Maceda, é a cita na que os máis novos do municipio se fan coa vila para demostrar que o futuro ven pisando forte. Cara a 6 da tarde, a chuvia e o vento facían forza, pero a vontade dos presentes era máis forte aínda. Co encendido dos primeiros fachós no alto do castelo anunciouse o comezo da baixada. Entre lume, a Mareliña fixo acto de presenza cargando contra os asistentes, que facían o posible para non acabar no chan. Á beira do castelo tamén se atoparon varios carros, que ao igual que o pasado sábado, baixaron polo medio de Maceda. Montados neles ían unha morea de cativos que semellaban desfrutar do protagonismo do momento, polo menos case todos. A Marela, ou a Mareliña neste caso, non se pode entender tampouco sen a Fariña, que tamén fixo acto de presenza manchando a moitos, senón a todos os veciños. Unha das cousas que máis lle gusta a estes cativos é o son das chocas. Cun movimento idéntico ao dos felos, pés clavados no chan e movendo as cadeiras, os pequenos facíanas sonar ao unísono. Os cativos tamén puideron disfrutar dunha sesión de troula naqueles foron os protagonistas por conta de Dornan DJ, que se encargou de mover os esqueletos dos incansables pequenos que forman a canteira Maceda. O martes de Entroido volveu encher de cor, tradición e retranca as ruas de Sande, nunha das xornadas máis esperadas do Entroido ourense. Dende primeiras horas da tarde, veciños e visitantes congregáronse para presenciar a saída dos seus personaxes máis emblemáticos, auténticos protagonistas dunha celebración que conserva intacta a súa esencia rural e popular. Abriron a comitivas bonitas, cos seus traxes coidados e cheos de detalles, agregando elegancia e alegría ao percorrido mentre saudaban o público entre risas e complicidade. Pouco despois fixo a súa aparición o oso, un dos momentos máis esperados. Entre carreiras e pequenas persecucións, sementou alboroto polas rúas, espertando berros e gargalladas, especialmente entre os máis pequenos. Tras el chegou a vaca, símbolo festivo que percorreu o pobo repartindo sustos e diversión, mantendo viva esa tradición de xogo e participación directa co público. E pechando o desfile, como non podía ser de outra maneira, foron as sabutardas, coa súa presenza rechamante e desenfadada, poñendo o toque final a unha tarde marcada pola música, as coplas improvisadas e o ambiente de convivencia veciñal. O martes de Entroido de Ensande non é só unha festa, é identidade, é memoria colectiva e é transmisión de tradición entre xeracións. O Concello de Toén vive con intensidade el Entroido. Dos son las grandes citas de esta celebración en el concello, siendo una de ellas el Entroido de Mugares. Esta fiesta, declarada de interés turístico provincial y con más de un siglo de historia, se celebra el martes de Entroido y está organizada por Entroido de Mugares Asociación Cultural. En Mugares cuentan con dos figuras típicas que son los labardeiros hombres y las señoritas mujeres. La vestimenta de los labardeiros está compuesta con una camisa blanca con pantalones blancos hasta la rodilla, todo adornado con flores de muchos colores. También llevan medias, botas y en la cintura una faja con un cinturón con campanas. La vestimenta de la señorita es una falda larga blanca y una camisa del mismo color a la que se le cosen las flores muy llamativas. Encima de la camisa llevan un paño muy colorido y collares, zapatos de tacón y un sombrero. A las 12 salieron los labardeiros desde la iglesia y a las 12:30 comenzó la sesión vermú en el local social. Tras estas actividades tiene lugar la degustación del cocido do Entroido y a las 4 fue la salida de la comparsa con la animación de la charanga Os Chafalleiros. Iroas volvió a vestirse de fiesta para celebrar su tradicional boda da pita, uno de los actos más singulares del Entroido en la ciudad. Durante la jornada, vecinos y curiosos acompañaron el divertido cortejo nupcial, protagonizado por una pareja muy especial y, como manda la tradición, cargada de humor, sátira y crítica social. La comitiva recorrió las calles entre música, coplas improvisadas y escenas teatrales que arrancaron risas a cada paso. No faltó el sermón, las pullas a la actualidad y ese toque irreverente que caracteriza a esta celebración popular. El momento culminante llegó con el enlace y la posterior fiesta, donde la ironía y la participación vecinal volvieron a ser los grandes protagonistas. La boda da pita de Iroas demuestra un año más que el Entroido es mucho más que disfraces. Es comunidad, es tradición viva y es una forma única de entender la fiesta.
O martes de Entroido en Covelo é a xornada central da festa, marcada pola tradición, o humor e o espírito comunitario que caracteriza este Entroido rural. Durante o día, os veciños celebran a chegada do Rei do Entroido, figura principal da festividade, que encarna a autoridade simbólica do Entroido e preside todos os actos xunto á súa corte. O cortexo de personaxes percorre as rúas do municipio, encabezado polos felos, coñecidos polas súas máscaras e traxes coloridos, que combinan misterio e travesura, e os xenerais, que lideran as comparsas con imponencia e teatralidade. Tamén participan os mouros, que representan o humor, a crítica e a sátira social, provocando carreiras e bromas entre os veciños. Cada grupo interpreta coplas e escenas improvisadas, facendo chisca delas actualidade local e fomentando a interacción co público. A xornada culmina coa entrega simbólica da autoridade ao Rei do Entroido, quen dirixe o gran desfile e coordina os bailes, xogos e bromas finais. A carreira do Meco de Asteixugueiras volveu encher de emoción a tradición as rúas desta localidade do municipio de Cartelle durante o martes de Entroido. Trátase dun dos momentos máis esperados do Entroido na zona, unha cita que combina simbolismo, diversión e unha forte implicación. Ao longo do percorrido, o Meco convértese no gran protagonista desatando as carreiras. Veciños e visitantes segan a comitiva mentres se suceden as bromas, a música tradicional e ese ambiente de retranca. A participación interxeracional é clave, maiores que manteñen viva a tradición e mozas que asumen como parte da súa identidade. A carreira do Meco non é só un acto festivo, senón unha expresión cultural que reafirma o arraigamento do Entroido en Asteixugueiras. Unha celebración que cada ano demostra que en Cartelle a tradición segue correndo con forza. O martes de Entroido en Manzaneda volveu encher o municipio de tradición, humor e cor coa celebración do esperado Gran Fulión, un dos momentos máis emblemáticos deste Entroido. Dende primeiras horas, veciños e visitantes congregáronse nas rúas para presenciar como as comparsas e grupos de veciños desfilan mostrando a súa creatividade, con traxes elaborados, música e coplas satíricas. As máscaras son as pezas fundamentais do Entroido, desfilan cos seus traxes característicos combinando enxeño e tradición. Entre elas destacan os mecos, figuras que percorren o pobo cos seus cencerros, xerando risas e pequenas persecucións. E as bonitas, que achegan elegancia e humor ao cortexo cos seus traxes e xestos teatrais. Cada personaxe cumpre un papel na festa, interactuando co público e mantendo viva unha tradición que se transmite de xeración en xeración. O Gran Fulión é o punto culminante do día, unha concentración masiva de comparsas, máscaras e veciños que percorren o municipio entre música, bromas e bailes, celebrando a identidade e a memoria colectiva do Entroido. A xornada completase con xogos populares, repartición de doces típicos e momentos de convivencia que converten o martes de Entroido en Manzaneda nunha auténtica explosión de cultura, alegría e tradición rural. Ourense despediu o Entroido coa octava xuntanza da Veiga, unha cita que reunía a centos de veciños e visitantes que non querían perder o desfile no que participaron unha vintena de agrupacións chegadas de toda a provincia. E os primeiros en abrir a comitiva eles e elas, o Fulión da Veiga, acompañado polos charrelos e as vacas, facendo as veces de anfitrións.
Desde o bolo chegaba o Fulión de Buxán coas súas máscaras. Co Fulión Penouta e Ramilo chegaban os primeiros boteiros. En Xinzo non hai fulión, pero hai gaiteiros. Os da Limia participaban nesta xuntanza cunha recreación do Oleiro e, por suposto, non podía faltar ela, a raíña do seu entroido, a pantalla. O bo tempo, tras semanas de chuvia e frío, animou a gozar da tradición neste concello da alta montaña ourensá. Co son dos bombos e as chocas na veiga puñan o broche o tempo de entroido.